Boas, María. Hola, que Marina. Nos traes hoxe, que nos... Pois hoxe traemos unha noveliña que se titula Mulleres. Uh-huh. E, bueno, a verdade que xa, co título xa di todo. A autora é María del Carmen Rey Núñez, é unha muller que non... En principio non tiña nada que ver coa literatura, de feito a súa profesión é adicarse a unha explotación gandeira, pero gustalle moito a literatura, escribiu primeiro un libriño que se titulaba Escapados e gustoulle tanto que continuou. Que continue pola literatura, aparte de ter o seu negocio agrícola. Efectivamente, e neste caso, pois, Mulleres fala de mulleres, e a historia comeza con unha nai e unha filla, as dúas nais solteiras que viven pois nunha casiña moi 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 humilde. E entón, a autora o que di neste libro é pregúntase se as mulleres son capaces de escapar ao seu destino, non? Si son capaces de primeiro se ese destino se herda, porque neste caso, claro, as dúas son nais solteiras, entón parece que hai aí como unha liña, efectivamente. Pero o que nos conta é que sí, que efectivamente as mulleres, a forza de levantarse cada vez que caen, pois son capaces de conquistar un futuro mellor e de sobrepoñerse a todos eses atrancos que moitas veces lles aparecen na vida. Entón, elas, pouco a pouco, van superando. A terceira xa non é muller, o fillo xa é un home. E entón, pois, entre os dous, entre a nai e o fillo, pois son capaces de irse sobrepoñendo e sair adiante. É unha novela, creo que interesante para... E onde está ambientada? Aquí en Galicia? Sí, está ambientada en Galicia porque, de feito... Prototipo de muller galega, claro, empeza no rural, pero ao final, bueno, pola mitad, máis ou menos así, a nai e o fillo, primeiro fillo, e logo a nai trasladanse a Santiago, así que por aquí cerquiña. Moi cerca, moi preto de nós. Pois vamos a aconsellar unha novela que sempre é moi entretido e podemos pasar un bo rato e máis con un tema interesante no que no que nos explica un pouco a forma de ser das mulleres, sobre todo da muller galega, non? Que sempre é muller galega e no rural, neste caso. No rural, que sempre son fortes, sí. E ven a vida para sair adiante, nunca para retroceder. Pois pasen un bon rato con Mulleres de María del Carmen Rey Núñez.